Bueno, cando queirades. Das persoas refuxadas. Hoxe acompáñame nesta mesa Teresa de Vallejo e tamén Macamen Díaz en representación da Rede Galega de Apoio ás Persoas Refuxadas. O vindeiro día 20 de xuño, domingo, conmemórase o Día Mundial das Persoas Refuxadas, declarado así pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas no ano 2021. O obxectivo que ten este día é lembrar as situacións que se viven no mundo, situacións que viven milleiros de persoas desplazadas forzosamente, solicitantes de asilo e apátridas. Tamén imos lembrar, e para nós será unha ocasión para fomentar a empatía coas persoas refuxadas e desplazadas, recoñecéndolles a súa capacidade de resiliencia na reconstrución das súas vidas. Dice a Organización Internacional para as Migracións que son moitas as persoas que se achegan ao noso continente tras verse forzadas a fuxir do seu país de orixe para salvar as súas vidas por motivos de fame, por motivos de miseria económica, de guerras, de persecución. Neste proxecto de migración por desesperación que emprenden na busca dese lugar seguro onde poden refacer a súa vida, recorren ás veces a formas irregulares e arriscadas de facelo. Dende a Unidade Municipal de Atención ás Migracións tratamos de desenvolver accións de sensibilización precisamente dirixidas tanto a protexer efectiva e plenamente os dereitos fundamentais das persoas migrantes e refuxadas, como tamén de facer visible que a súa loita por acadar un modo de vida digna e segura demasiadas veces termina cos peores pronósticos que non é outra cousa que a morte. Polo tanto, o obxectivo que perseguimos nesta campaña, tal como indica a Organización Internacional para as Migracións, é contribuir a que se poña fin a tales prácticas e xestionar a migración de tal xeito que sexa segura, regular e ordenada para beneficio de todas as persoas. Baseado nesta realidade e traballando en colaboración coa Rede Galega de Apoio ás Persoas Refuxadas, imos desenvolver unha exposición na Alameda, o lugar será na Alameda, que detalla a relación de 40.555 persoas que morreron desde 1993 ata a actualidade por distintas causas, pero todas estas causas vinculadas ao proceso de migración e desprazamento. Por tanto, as actividades que imos a desenvolver, insisto, o día 20 é o Día Internacional, pero o que vamos facer é a exposición que tiñamos prevista na Alameda e que íbamos a inaugurar con motivo deste día sería o domingo, pero por mor das circunstancias climatolóxicas que nos aventuran que será un día moi chuvioso, ímolo adiar hasta o día 24, non sin antes decir que a exposición estará igualmente na Alameda para quen queira visitala, pero a visita oficial e a inauguración desta exposición farémola o día 24 de xuño, que o xoves, o vindeiro xoves, unha exposición denominada Mira con outros ollos e que non ten outro obxectivo, como decía, de concienciar a toda a cidadanía para facerlles ver que detrás de cada persoa falecida pois hai unha vida e unha causa e un motivo polo que fuxiron. E o mismo día, o 24 de xuño, isto será pola mañán, está por determinar tamén agora, supoño que será a media mañán, faremos esa visita á exposición da Alameda, e pola tarde a Banda Municipal de Música tamén se quere sumar a esta iniciativa
e dará un concerto ese xoves na Praza das Praterías. Creo que agora son as 8 da tarde. Vale, así que eu animo a cidadanía a participar nestas dúas actividades. Nada máis, un ano máis, teño que agradecer públicamente o traballo que se realiza tanto desde a Rede Galega aquí presente como o resto das ONGs da cidade que traballan a prol destes colectivos de persoas migrantes. Sen máis, voulle pasar a palabra a Macame para que nos adique unhas palabras. Bueno, gracias Mila, moitas gracias ao Concello de Santiago porque nos permite esta colaboración que nos parece que es moi importante. A rede, como dice a palabra, é unha rede de entidades moi variadas e moi plurales na que vimos traballando desde o ano, creo que o 16, ¿no? Desde o ano 16, cando se firmou aquel convenio con Turquía, Europa, e a nosa función, a nosa finalidade casi sempre está enfocada a incidencia política e a sensibilización da cidadanía, nos parece que é moi importante. Entón, este ano temos esa oportunidade de que o Concello permitise facer esta maravillosa exposición, porque aunque é un pouco dura, porque son nomes de persoas mortas no mar, a maioría delas, e persoas que están registradas por unha organización internacional que se llama UNITED, e que de momento pues parece que había, non sei, non me coincide a data, pero a fecha, pero era máis ou menos 44.764 persoas fallecidas en esta situación e sin estar recollidas as últimas desta última etapa, porque suele ser agora o día 20 cando se recollen esos datos cada ano. Entón faltan persoas aínda porque son moitas. Para nós é un tema de dereitos humanos, de defender as garantías de que as persoas podan moverse polo mundo con dignidade e con liberdade e que sexan capaces de poder ser persoas como as demais e que se recolla un pouco todo isto. Entón, nosotros pedimos e denunciamos tamén de alguna maneira as políticas que se están empregando con esta situación e tamén nos parece importantísimo o tema, por exemplo, dos menores. Ahora mismo todo o que vivimos en Ceuta, todo o que vivimos en Canarias, o que está presente en este momento, ¿no? Cerca de nós, que son as nosas costas tamén e as nosas cidades onde están chegando estas persoas. Bueno, pues como decía Mila, esa exposición consiste en, non sei, son varios paneles, son bastantes paneles, creo, ¿no? Donde van a estar recollidas esos nomes de persoas que están 54 paneis en cubos, ¿no? Que estará colocada no Paseo dos Leóns da Alameda de Santiago, un sitio moi concurrido que podemos visitar todos. E, bueno, que nos faga polo menos tomar conciencia de que son situaciones que están aí e que son moi dolorosas. E logo, tamén desde hai unos anos vimos facendo esta mesma defensa de todo isto, estes dereitos, utilizando tamén a banda de música de Santiago, que é un momento moi bonito, porque hai moita xente escoitando. A música tamén nos evoca moitas cousas, e ese día, o día 24, coa banda de música, faremos tamén ali un manifesto, onde nos falaremos do que pedimos un pouco al mundo, a este mundo que nos toca vivir, e sobre todo a este mundo máis cercano que é España, e, bueno, Galicia, por suposto, que se acolla, asiente e tal. Bueno, pois defendemos todo eso. Entón, penso que non hai moito máis que decir, que todo o mundo acuda, e que ainda que nos faga un poquinho nos toque un poquinho sea un pouco duro ver ese listado, pensamos que é necesario tamén, que ás veces hai que impactar un poquinho para que tomemos conciencia de como hai que estar con estas persoas. E que non son mortos, nin son menas, nin son persoas con nomes, apelidos, familias, e aí están desaparecidos moitos no mar. Moi ben. Eu animo... Agradecemos a vosa colaboración con nós. Gracias a vos. Insisto, animo as veciñas e os veciños para tomar sensibilidade con este tema. Ninguén elixe
donde nace. Nós temos o privilexio de ser como somos e ter a vida que temos porque nacimos aquí, pero son xentes que nace en países con dificultades políticas, dificultades económicas, e o único que buscan é unha luz ao final dese túnel oscuro que son as súas vidas. Sí, e eu tamén creo que é moi importante neste momento que están surdindo grupos como moi radicais, moi xenófobos e racistas. É moi importante tamén denunciar eso e os bulos que se están dando con respecto a persoas que están vivindo con nós xa, pero que se lles atribúen cousas que non son verdade, pois metendo medo á cidadanía. Bueno, pues, penso que nós estamos aí un pouco, non sabemos se conseguimos algo, pero estamos aí desde esa actitude, sobre todo crítica e de non deixar pasar esas injustizas. Pois moitas gracias pola vosa labor. Lembramos, a partir do día 20 estará a exposición colocada na Alameda. Faremos unha visita o día 24 pola mañá e pola tarde a Banda Municipal de Música dará un concerto na Plaza de Platerías. Esperamos ali a todas e a todos. Moitas gracias. Gracias. Eu teño unha pregunta. Sí. Non sei se tedes datos de cantas persoas en réxime de refuxiadas poden haber en Galicia agora mesmo. Isto seguramente tedes vosos datos. Los tengo aquí, los datos. Incluso falaban de que van vir 20 rapaces, me parece, menores, non? Sí, os datos estadísticos que temos desde a UAMI son que persoas atendidas solicitantes de asilo no último ano e medio, 20 persoas. E os países, por países, son 14 de Venezuela, 3 de Colombia, 2 de Perú e unha persoa de Ucrania. Estos son os datos que temos neste momento desde a UAMI. Non sei se son familias, menores, xente así en nivel individual. Dentro destes grupos, por eso Inma tiña que estar aquí. O de Ucrania creo que es... Por eso Inma tiña que estar aquí, porque ten non sei se o ten aí desglosado por familias ou por individualidades. Mira, son persoas atendidas, é dicir, normalmente os menores non son as persoas que veñen á unidade de atención ás migracións, sempre son os responsables familiares, son é a persona que ven e que se corresponde con cada unha das unidades familiares que se atende. En calquera caso, Sara, se necesitas algún dato así máis específico, podes pedir a Inma directamente desde a UAMI para Sancho. Vale. E que se sabe destes 20 nenos ou nenas que se falaba de que iban a venir para Galicia? Os nenos e nenas, os menores que iban a traer a Galicia. Era un programa da Xunta, polo momento desde a Xunta. Non sabemos nada. Non, desde o Concello non recibimos ninguna petición de eso. Foi a Xunta que fixo... Sí, é máis de eso. Moi ben, alguna pregunta máis? Non. Bueno, pues nada, moitísimas gracias. A vosotros.